Ola, bo día a todos, un saúdo oceánico María Antoniano aquí dende a Coruña, neste mar no que levo pescando xa desde fai 13 anos a distintas clases de oficio, tanto a naso do polvo como o peixe, salmonetes, pescadas, fanecas, como o que ora estamos a pescar ahora mismo, que son as centolas. Andamos aquí a sintolear, como din na miña terra, esterra, como nomean as centolas, non, as sintolas. Este é un vídeo didáctico, quero enseñarlle a xente de toda Galiza, pois, como distinguir as centolas femias dos machos, e tamén intentar, pois, como distinguir tamén unha centola boa dunha centola mala. Temos aquí varias clases de centolas, varios barreños. Aquí teño os machos, aquí teño unha centola pequena, os pateiros, e vamos a explicar un pouco. Estes, por exemplo, son o que nós chamamos os pateiros, pero non dan a talla. Bueno, este daría a talla, pero bueno, vou tirar ao mar porque é moi pequeno. A talla creo que son 22 centímetros, mídese no caparazón, así. Teño este medidor, entonces se ves que a centola non dá a talla, pues tiro con ela ao mar. Este sería outro pateiro que non dá a talla, este tampouco. O sea que, así como están vidiños, os tiramos ao mar e que sigan crecendo. Depois aquí teño pateiros que se quedan a talla, non son centolas, porque unha centola, por exemplo, podría ser isto, non? Que chamamos unha centola, mirade o tamaño, este é unha femia, este tamén é unha femia. Estos nas rías baixas chamanlle bruños, veñen ser centolas pequenas, nos chamamos de pateiros, e nas rías baixas chamanlle. Como distinguir unha femia de un macho? Pois moi fácil. Este é un macho, este é unha femia. A femia, o macho ten este apéndice aquí máis alongado, como podedes comprobar, e a femia teno pois máis redondo. Non está ovada, se estuvera ovada teríamos que tirar con ela ao mar. Está durísima, a unha, o que é a unha, apretamos aquí e non se dobra. Esta é unha centola de moita calidad. Este macho tamén, e esta, por exemplo, en aquí unha centola que pesa, que se ve que pesa, igual o contido que ten dentro mayoritariamente pode ser agua salgada, non? Porque non cumplen unhas determinadas características, como por exemplo podría ser esa centola ou esta misma, que é esta separación que ten que ter por detrás. Eu que fago sempre cando miro se unha centola está boa, prácticamente non apreto aquí. Se ten esta separación aquí, esta separación que ven sendo de uns 3 milímetros ou así, significa que ten moita comida aquí dentro, moito caldo, e o caldo fai que a centola, pois, fai que haya esta separación aquí, non? Que a olla este dura, que a centola este dura, como está esta, pero, por exemplo, esta que temos aquí, vemos que é unha centola, que a olla aonde está moi blandinha, moi blandinha, doblase prácticamente sin facer esforzo, e apretamos aquí e a centola está fofa. Esta é unha centola que non vale para nada. Que facemos nos con esta centola? Viva como está, así, pois, collemos e atiramos ao mar. Bueno, pois nada máis. Espero que disfrutarades con esta explicación. Machos, femias, centolas boas, centolas malas, bueno, desexarvos que se as compredes, que estén tan boas como estas que se pescan aquí no mar da Coruña, porque este mar de Coruña, este mar de María Antoniana, este mar de Galiza, como ben sabedes, produce o mellor marisco de todo o mundo, polo seu sabor, pola súa calidade. Pois nada máis, disfrutade das festas e medra o mar.